tal, señoras, señores? Bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista. Aquí en Localia Vigo contamos en esta ocasión con la presencia en el plató del director de la Fundación Menela, don Cipriano Jiménez. ¿Qué tal? Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, 40 anos que cumple a Fundación Menela, casi nada. 40 anos, efectivamente. Adicada ao cuidado das persoas que padecen o autismo, non? O autismo, efectivamente. Empezamos, pois, alá polo ano 76. Coa democracia. Sí, sodes fillo da democracia. Casi un ano, 2 anos despois. Bueno, é un longo camiño, non? Claro, facendo así unha reflexión nos mesmos desde aquela data pois a este 2016, pois vemos que fixemos pois ou montamos pois toda unha serie de centros de servicios, porque claro, en cada período da vida a persoa con autismo pois ten unhas exixe unha serie de tratamentos, de atencións. Cando é pequeniño, pois hai que diagnosticalo, a veces pois hai que pasar rapidamente a un tratamento precoz, logo ten que ir á escola, pois a escola ten que ser unha escola especial, logo se fan maiores, hai que buscarlle lugares onde teñan propostas de traballo para que estén ocupados, e logo ao final pois xa nos quedaba o último eslabón, que é unha residencia pois para estas persoas que se van facendo moi maiores ou que desgraciadamente evolucionan mal porque o autismo está asociado a outro tipo de problemas. E ese é o vindeiro paso, non? A estrear, a inaugurar o vindeiro mes de setembro. O vindeiro paso é que agora no mes de setembro iniciaremos as actividades en esta residencia que xa está rematada, que xa está equipada, e que está no lugar na parroquia de Priegue, que é o concello de Nigrán, donde xa temos o centro de adultos. Pero bueno, afortunadamente pois é un espacio moi grande, son case que 50.000 metros de terreo, entonces pois o que esta residencia este ali ubicada tamén nos posibilita un aforro enorme de custes, pois do que serían desplazamentos, doblar os equipos de gestión, de dirección, etc. Quen oía decir, no ano 76, cando se comenzou esta longa marcha, este longo camiño que se ia a chegar aquí, como se ia a chegar aquí, con todo este, no mellor dos termos, con todo este entramado de atención ás persoas que padecen autismo, non? Non sei se podía imaginar daquela. O que pasa é que na vida, cando empezas con un proxecto, por moi sinxelo que sexa, ten que ir adaptándose continuamente, é dicir, é como o crecemento dunha persoa, non? Empezas sendo un neno, logo eres un adolescente, logo eres un rapaz adulto, logo eres maior, logo... Entonces, é como un camiñar no que, en este caso, o que se facía para este tipo de personas deste trastorno, precisaban cada momento novos servizos, novos centros. Por qué? Porque a escola pois é unha escola, ten un inicio e ten un remate. Logo, cando remataban a escola, pois a pregunta era, bueno, e agora que se fai con estas persoas? Entón dice, bueno, pois hai que facer un centro, si pode ser nun espacio amplio, donde poida haber unha proposta de talleres. Nos, por exemplo, neste centro de adultos, pois temos talleres agropecuarios, é dicir, os rapaces que lle gusta traballar pois nun invernadoiro, plantar tomates ou plantar verduras ou plantar pementos, pois están ali. Outros prefiren traballar nunha lavandería, por exemplo. Entonces, a cuestión está en ofrecer diferentes posibilidades de traballo e observar que actividade lle interesa máis, que actividade se sinten máis cómodos. Entón nós aí é onde temos que apoialos. Supoño que ao longo destes 40 anos a atención a estas persoas tamén ten mudado moito, non? Imagino, vamos, que deste trastorno o que se actuaba nos anos 70, nos 60, nos 50 anteriormente, a como se acomete hoxe en día, non ten nada que ver. Evolucionou para ben. Claro, efectivamente. Este trastorno que agora se chama actualmente trastorno do espectro do autismo, que é un termo que tamén hai que entendelo
que é como unha especie de abano, non? É dicir, que hai desde persoas que están moi afectadas a persoas que teñen unha alta capacidade intelectual, isto que lle chaman síndrome de Asperger. Son persoas que intelectualmente funcionan estupendamente, pero que falla? Pois falla a comunicación, a socialización, é dicir, é isto que se dice, traballa ben, é moi respetuoso co seu traballo, moi puntual, etc, etc, pero se lle pregunta a familia, pero non ten amigos. Aí é onde é o punto débil destas persoas. Evidentemente, hoxe en día se saben moitísimas cousas que antes non se sabían. O propio trastorno pois pasou por múltiples etapas donde se pensaban unhas cousas que logo se descartaron, non? É dicir, que unha época negra que foi a década dos anos 60, 70, donde se poñía moito acento en que o autismo podía ser unha, digamos, unha repercusión da relación desta persoa coa súa familia, e iso quedou totalmente descartado. Hoxe se sabe que este trastorno pois é un problema neurobiolóxico, que se sabe xa moitas cousas, pero que quedan moitísimas por saber, non? E está moi estigmatizado, entendo, non? Como moitas enfermedades, como moitos trastornos, nós temos unha imaxe prefixada. Por exemplo, no mundo do cine ten tratado moitos casos de Asperger ou de autismo. Estou pensando nesa película que é xa casi un clásico, non? Que é Rayman, non? Que Dustin Hoffman efectivamente facía de unha persona que tiña autismo. Non sei ata que punto se reflicte ben o que este trastorno. Se nós temos a imaxe, entendo que equivocada moitas veces que unha persoa autista é pouco menos que un genio, non? Ás veces se pensa, non? Que focaliza toda a súa atención en isto é boísimo, é un genio, o que pasa que despois non é así, obviamente. Claro. O que hai que partir da base é que non hai dúas persoas con autismo que sexan iguais. É dicir, detrás deste trastorno, pois hai a persoa con autismo que fala, que é incluso simpática, que se relaciona ben. Hai outras, pois, que non teñen linguaxe, que teñen problemas que se chaman, ou que chamamos nós, de conduta, é dicir, que teñen situacións de moito estrés. A veces non se investiga o suficiente porque esa persoa ten esas crisis, por exemplo, de tipo de conduta, de desbaratar as cousas, etc. Pero sí que é certo que se toma a veces como tipo a un personaxe, como é o caso desta película, que se un se lembra, tiña unha gran memoria, sabía os números telefónicos de todo o lugar onde vivía, non? E sí que é verdade que hai persoas con autismo que teñen unha capacidade memorística impresionante. É dicir, que eso que lle chaman islotes de inteligencia ou de memoria, que é fuertísima, porque tamén é certo que cando eles se dedican a unha actividade determinada son impresionantes. Por exemplo, no traballo, se lle gusta cuidar galiñas, o fan estupendamente. Ademais, non solicitan a cambio pois nin melloras, nin que se lle dea nada. É dicir, son uns traballadores impresionantes. Pero hai que dar coa actividade que lle interese. Ese é o quid da cuestión, non? Entonces, pois, bueno, cando hai películas sobre persoas con autismo, pois, efectivamente, refliten a veces, pois, a situación de unha persona concreta en un determinado contexto, e un se queda sempre con unha idea un tanto distorsionada, porque é un caso, pero outros casos son totalmente diferentes. Ahora, de todas maneiras, o que ti preguntas, eu creo que a sociedade xa sabe moito máis do que este problema do que se sabía. Non hai tanto prexuízo. Exactamente. Eu creo que agora hai moita máis tolerancia, moito máis respeto, e hai como unha especie de maior sensibilización non somente ás persoas con autismo, sino incluso o mundo da discapacidade. É dicir, nunca se falou tanto
do tema do que é a diversidade humana, non? Eso é grazas a asociacións, a organizacións como a Fundación Menela, non? 40 anos de traballo non só traballando con esta xente, senón tamén traballando co resto da sociedade para facela entender de que todos somos iguais, aínda que cada un sexamos diferentes, non? Sí, porque nós, fíxate, é curioso porque como fixemos moitos proxectos europeos a través da Fundación Menela, pudemos obter pois unha serie de subvencións para pois, por exemplo, aquí no Casco Vello en Vigo hai unha casa na Rúa Laxe que foi rehabilitada por un proxecto que se chaman transfronteirizo entre norte de Portugal e Galicia. Entonces con esos proxectos sempre había que facer cada ano pois unha especie de posto ao día, había conferencias, debates, e nos tiñamos a idea dos rapaces adultos que podían ser ou que había que ofrecerlles a oportunidade da música, e atopamos un director que desgraciadamente se nos morreu este ano no mes de febreiro. Entonces iniciamos un proceso de conseguir cada un deles saber que era o que lle gustaba, si a percusión, si unha flauta, a guitarra, etcétera. Entón creamos unha orquestra que se chama a Orquestra Castro Navas, que xa en Vigo hai xente que a veces me pregunta, me dicen, bueno, eso que ides a facer, vai a ir a orquestra? Pois sí, por exemplo, o día 7 no auditorio do Concello de Vigo participou a Orquestra Castro Navas. Bueno, é unha maravilla velos tocar, porque ademais están misturados con músicos, a xente mira e dice, bueno, quen é quen? Son fantásticos. E bueno, e quen dice eso, pois dice a pintura ou en fin, o teatro, todas as actividades que nos podan gustar a nos mesmos, non? Falaba vostede de que no mes de setembro se vai casi como a pechar un ciclo, non? Vai a conseguirse a residencia para xente xa moi maior que sufre deste trastorno. A pregunta é esa, se pecha xa o ciclo de acompañamento, de traballo con estas persoas, ou na Fundación Menela estáse traballando ou ideando cal debe ser o vindeiro paso, que é o que nos queda para unha atención integral a este mundo, a esta xente. Nos, despois deste centro que cumpre ahora os 40 anos, pensamos que a idea do que estábamos facendo tiña que plasmarse no que nos chamamos unha rede de servizos. Nos chamamos así, se hai un coche que ve desde Menela, pois pon Fundación Menela, rede de servicios para o autismo e a discapacidade. Entonces nos pensamos que ese era o camiño a seguir. É dicir, non se pode ter unha escola sin antes non hai un servizo de diagnóstico donde se diagnostiquen, se valoren e se orienten a un neno pois de un ano ou de ano e medio, non? Hai que dicirlle, bueno, pois este neno ten unha afectación con estas características, un retraso importante. Entonces, a partir de aí, ese neno pois se lle dice, bueno, pois ten que ir á escola especial ou ten que facer unha escolaridade combinada ou pode ir a un centro ordinario cos apoios que precise, etcétera, etcétera. Entonces, puxemos en marcha eso, servicio de diagnóstico, servicio de atención precoz ou atención temperá. Iniciar, porque o que se dice é que tan pronto se detecta que hai algún proceso aí que non se entende ben o que, hai que diagnosticar como calquer cousa. Medicina, pois, ten unha molestia tal, o primeiro que te dicen é diagnóstico. Entendo que sen os traballos dos profesionais da Fundación Menela, ese trastorno, se non se colle a tempo ou non se trata, digamos, evolucionaría mal. Claro, efectivamente. Entro que se está nas mans, neste caso da Fundación Menela, se consigue que un individuo, que unha persoa poda ter un recorrido vital moito máis satisfactorio. Claro, porque nós eso vemos os que chegan ao centro de adultos e antes pasaron polo centro educativo. As profesoras teñen un término que a mí me gusta moito, que dicen, están traballados. Que quere dicir? Que foron á escola. Isto é como nós, se non fóramos á escola, pois teríamos moitas faltas de todo. Seguro. Non saberíamos ler, non saberíamos escribir, non saberíamos andar polo mundo, non? Entonces, eles lle pasa igual. É dicir, é crucial, é fundamental o que é a etapa escolar.
e como é unha escolaridade adaptada ao seu problema, pois mellor. Entonces, evidentemente, o trastorno é moi fuerte, moi profundo, é moi serio, pero a pesar de todo se consiguen moitas cousas, porque eu parto da idea, isto xa é unha concepción miña casi personal, de que calquer persoa con calquer tipo de discapacidade, xa non falo exclusivamente de persoas con autismo, sempre pode facer algo e debe facer algo. É dicir, eu digo que o traballo é como unha lei para todos. Iso é dicir, non, eu xa non traballo porque como me jubilei aos 40 anos, pois, iso non é así. Hai que manterse ocupado. Exactamente. Hai que manterse ocupado porque activas a capacidade intelectual. E ao activar a capacidade intelectual, o corpo tamén está funcionando, porque te leva a facer cousas, a ir a sitios, a preparar proxectos, estudios, ou que sexa, non? Entonces, a escola é moi importante empezar o antes posible, e logo, claro, a pregunta, nos faltaba xa o final do camiño, e o final do camiño, pois, ten que ser un lugar que reúna outras condicións, pois, para cando unha persoa é moi maior, ou sin ser maior, ten unha evolución complicada. Porque o problema do autismo é que non somente se existe o trastorno, senón que o trastorno se poden asociar outros problemas. E outros problemas pode ser para entenderse, pois, unha epilesía, por exemplo, problemas neurolóxicos, ou unha discapacidade intelectual importante, entón, claro, ou problemas de tipo biolóxico, bioquímico, etc. Entonces, si eso non evoluciona ben, unha persoa con autismo, algunhas persoas con autismo, pois con 40 anos se poden considerar que están nun proceso de deterioro, casi de envellecemento prematuro, e por eso nos temos ese centro. Unha persoa que sufra o trastorno do autismo ten a mesma posibilidade de desenvolverse na vida, quero dicir, ten a mesma esperanza de vida que unha persoa que non sufra un trastorno do autismo? Sí, en xeral, hubo unha concepción, así como fai 50 anos ou por aí, que se decía que as persoas con discapacidade, por exemplo, síndrome de Down, se dicía, bueno, estos nenos morren moi prematuramente, pero morrerían prematuramente porque non había, desde o punto de vista da medicina, as atencións que agora poden ter. Entonces, agora, unha persoa con autismo pode vivir igual que nós, os mesmos anos, igual ten un deterioro precoz que outros non teñen, por exemplo, agora sí que xa os vemos pola rúa, pois hai persoas con síndrome de Down que tamén teñen xa os seus anos, é dicir, por qué? Porque son persoas que tiñan problemas cardíacos ou problemas de outro tipo que hoxe en día, pois, a medicina os controla, os trata, etc. Entonces, en fin, as expectativas de vida, pois, son como calquera outra persona, non? Son conscientes, unha persoa que sufre de autismo, é consciente de que ten un trastorno? Como vive el mismo a súa enfermedade? A súa maneira é consciente porque hai momentos, os autistas que son intelixentes, parten da idea de que a situación deles non é comprendida polos demais. Si teñen un código que o resto das persoas non sabemos ou non podemos descifrar. Entonces, en ese sentido, eles sufren porque, como te diré eu, un exemplo pode ser que a veces unha persoa con autismo que ten unha certa capacidade intelectual pode estar nunha reunión e a veces pois están manexando pois a merca dun libro, por exemplo, entón eles son moi rápidos e dicen, bueno, eu aquí non soporto que estén aí falando para mercar un libro tanto tempo, desa maneira, entonces eso lles fai sufrir, se marchan ou se meten donde poidan, é dicir, sí que son conscientes de esas dificultades que eles teñen para poder ter un sistema de convivencia, de relación como a eles lles gustaría, porque eles tamén opinan e dicen, bueno,
o que están facendo os que se dicen normales, menuda pandilla, non? É dicir, esos están aí perdendo tempo falando de tonterías, eles eso non o aguantan, o sea que en ese sentido son moi directos. Ora, si é verdade que cando hai unha discapacidade intelectual moi forte, moi profunda, pois xa as capacidades para chegar a esta especie de análisis pois son xa moito menores, non? Canta xente ten pasado pola Fundación Menela ao longo destes anos nun número obviamente aproximado? Pois mira, últimamente estábamos facendo así unha especie de estadística, están pasando casi 300 e pico de persoas estes últimos anos, contando as persoas que se van ao servicio de diagnóstico, atención temperá, o centro escolar, o centro de adultos. Non sabría dicirte o número así exacto, pero moitísima xente, claro. Porque hai xente que o diagnosticamos e van a veces para outro lado, non? Que dende logo, se non tiveran pasado por aí, pois non terían a evolución positiva que teñen tido seguro. Unha última pregunta é, nestes tempos de crise, como se consigue sobrevivir e como se consigue ampliar esa rede? É casi de un mérito incalculable, non? Que se pode inaugurar algo en setembro, que custará uns cartos en un pouco, supoño, e conseguilo, non? Bueno, aí nós tamén partimos dunha idea que é importante, é dicir, en calquer situación o que triunfan son as ideas, é dicir, non hai que estar esperando a ver se me dan tal subvención, a mí se... o que hai que expoñerlle, en este caso, a administración ou en fin, os organismos que son os que teñen que financiar os proxectos, hai que plantearlle moi ben o que se quere facer. Entonces, se un entende que o importante para unha persoa con autismo que ten a idade escolar ten que ir a unha escola e que a escola debe ser de determinadas características, automáticamente é sempre moi difícil para un cargo político que non se ocupe do tema ou el non faga os seus esforzos como lle corresponde, non? É dicir que o mundo, xa o dicen, non sei se son os poetas ou os escritores, se move a través das ideas, e as ideas, cando un as coñece e son necesarias e de máxima prioridade, teñen que escoitarte. É dicir, a máxima prioridade que temos en este mundo é xustamente axudar as persoas que teñen algún tipo de discapacidade, e partindo da base de que nós somos potencialmente discapacitados tamén. Podemos ter un accidente, quedar fastidiados, entón un tería que firmar previamente, dicir, a primeira axuda ou as primeiras axudas que hai que dar son para as persoas con calquer tipo de discapacidade. A saúde, que entraría dentro do capítulo da saúde, a saúde é básica para unha sociedade, para un país, é fundamental. Entonces, nós aí apostamos moi forte polas ideas, por como había que traballar. Claro, temos un equipo, eu estou aquí representando unha fundación, pero hai xerentes, hai directores, en fin, hai terapeutas, temos toda unha... Toda unha equipa que traballa con estas... Un equipo, é que as cousas nunca son individuales, son colectivas. Sempre se traballa en equipo mellor que individualmente. Sempre son colectivas. Pois Cipriano Jiménez, moitísimas felicidades por eses 40 anos da Fundación Menela. Noraboa a toda esa equipa dirixida por vostede, Cipriano Jiménez, director da Fundación Menela. Pois nada, moitísimas grazas pola súa presenza aquí, moitísima sorte a partir de setembro e o resto danos que cumprides cando menos outros 40, cando menos outros 40. Por lo menos. Muy bien, y a ustedes también, muchísimas gracias por su presencia al otro lado del televisor. La próxima semana ya lo saben, una nueva entrevista aquí en Local Vigo. Hasta entonces, sean felices.